Lembra que no vídeo anterior estivemos a ver cales eran as zonas climáticas da Terra e centrámonos en analizar os climas ecuatorial, tropical e desértico pertencentes á zona cálida do noso planeta. Neste segundo vídeo imos centrarnos nas zonas temperadas e frías e, polo tanto, imos analizar os climas que atopamos nestas zonas. Empezamos polos climas das zonas temperadas, é dicir, polos climas mediterráneo, oceánico e continental. O clima mediterráneo localízase en zonas costeiras do mar Mediterráneo, na costa de California en Estados Unidos, na costa central de Chile, en Sudáfrica e o sur e suroeste de Australia. As temperaturas son moi altas no verán, en que poden superar os 35 grados, e suaves no inverno, xa que non acostuman a baixar dos 6 grados centígrados. As precipitacións son escasas e concéntranse en primavera e outono e teñen un carácter torrencial, é dicir, chove de tormenta. O verán é moi seco. Os ríos, polo tanto, van a levar un caudal irregular, xa que no verán case non levan auga, mentras que en épocas chuviosas, é dicir, en primavera e outono, prodúcense grandes riadas e inundacións. A vexetación característica é o que chamamos bosque mediterráneo, formado por árbores de folla perenne, como son a aciñeira, as sobreiras e o piñeiros. Son árbores de follas pequenas e duras para protexerse da calor e evitar unha excesiva evaporación. Por debaixo do bosque encontramos arbustos, moitos deles aromáticos, como o romeo, a lavanda ou o tomiño. Todas elas son especies que soportan ben a escaseza de auga. A paisaxe mediterránea está moi transformada pola acción do ser humano. Nas zonas de interior, moitos bosques foron cortados para crear campos de cultivo, fundamentalmente de trigo, vide e oliveira, que son os tres cultivos de secano típicos deste clima, ou para zonas de pasto para o gando. Nas zonas de costa creáronse hortas para cultivos de regadío, hortalizas, legumes, verduras ou froitas. Tamén é certo que o crecemento do turismo fixo que esta paisaxe cambiara moitísimo nos últimos anos. Nas zonas occidentais das zonas temperadas esténdese o que se chama clima oceánico ou atlántico. Este é un clima moi influenciado pola acción do mar. Os ventos frescos procedentes do océano fan que no verán as temperaturas non sexan moi altas e no inverno os ventos cálidos procedentes do océano evitan que as temperaturas sexan moi frías. Polo tanto, diremos que as temperaturas son suaves durante todo o ano debido á influencia da acción do mar. As precipitacións son abundantes durante todo o ano, xa que os ventos que proceden do océano veñen cargados de humidade. Tendo en conta as precipitacións, pois os ríos teñen un caudal abundante e, ademais, regular durante todo o ano. As temperaturas e precipitacións tamén condicionan a paisaxe, cunha vexetación moi verde e abundante. Existen numerosos prados, tanto na costa como na montaña. E tamén atopamos bosques de folla caduca, na que predominan árbores como as fallas, os castiñeiros, carballos ou bidueiras. Nas zonas en que o terreo é pouco fértil, aparece a landa, que é un conxunto de arbustos, ervas e matogueiras. As zonas de clima oceánico están moi poboadas e, polo tanto, moi transformadas pola acción do ser humano. As zonas de bosque deron paso a zonas de cultivo, cidades e industrias. O clima continental aparece só no hemisferio norte, no interior de Europa, de Asia e de América do Norte. As zonas nas que predomina este clima están lonxe da acción do mar, polo que as temperaturas van a ser extremas, é dicir, moi altas no verán e moi frías no inverno. As precipitacións non son moi abundantes e concéntranse sobre todo no verán, coincidindo coas temperaturas máis altas. As precipitacións invernais acostuman, como podedes imaginar, a producirse en forma de neve debido a baixas temperaturas.
Moitos dos ríos e lagos conxélanse durante o inverno. Os ríos teñen un caudal tamén irregular, e a época de enchentes prodúcese sobre todo na primavera, como consecuencia do desxeo das neves acumuladas durante o inverno. Na paisaxe podemos atopar praderías, bosques boreais e a estepa. A pradería é habitual nas zonas húmidas e menos frías das chairas do interior e está formada por ervas altas. O bosque boreal, que tamén se coñece co nome de taiga, é propio das zonas de invernos longos e veráns curtos e fríos. Está formado por árbores de folla perenne como poden ser abetos e piñeiros. Nas zonas máis secas e cálidas encontramos a estepa, onde hai ervas de menor tamaño. A poboación repártese de maneira moi desigual. A taiga está moi despoboada, e nela só viven grupos de cazadores e pastores. As zonas de pradería é onde se concentra a maior parte da poboación, que viven en cidades. Estas son zonas agrícolas e gandeiras importantes. Despois de ver cales son os climas característicos das zonas temperadas da Terra, imos ver cales son os dous climas fríos, o clima polar e o clima de alta montaña. Existen dúas zonas con clima polar no noso planeta, a rexión ártica e a rexión antártida. Este clima é o máis frío da Terra, xa que ten un inverno moi longo con temperaturas que poden chegar aos 50 grados baixo cero. Non podemos decir que haxa verán, xa que no mes máis cálido a temperatura media non chega aos 10 grados centígrados. As precipitacións son escasas, uns 300 milímetros e sempre en forma de neve. Con frecuencia vai haber ventiscas e borrascas. A paisaxe polar é branca debido ao xeo e á neve, e o chan case sempre está conxelado, o que impide o desenvolvemento da vexetación. Na zona polar máis próxima á zona temperada hai un pequeno verán, o que permite a aparición da vexetación de tundra, que está composta sobre todo por musgos e liques. Estas condicións climatolóxicas dificultan moito a vida humana. O Ártico está habitado por pequenos grupos de lapóns e inuits, e na Antártida só hai bases científicas. Vamos agora a falar do clima de montaña. O clima de montaña aparece nos cumios máis elevados das grandes cordilleras, como poden ser o Himalaya, os Andes, os Alpes ou os Pirineos. A temperatura é baixa en inverno e fresca no verán. Hai abundantes precipitacións que en inverno son en forma de neve. Debemos ter en conta que neste clima as precipitacións e a temperatura varía coa altitude. A medida que ascendemos, a temperatura descende e as precipitacións aumentan. Aínda que debemos saber que por enriba dos 4.000 metros case non se producen precipitacións. Nas temperaturas influe moito a orientación, é dicir, vai haber diferencias entre a ladeira de Solaina, que é a máis exposta ao sol, con unha temperatura superior, e a ladeira de Avesío, con orientación norte e, polo tanto, máis fría. Nas precipitacións tamén pode influir a exposición ao vento. Así é máis húmida a ladeira de Barlovento, que é o lugar por onde sopra o vento, que a ladeira de Sotavento. A vexetación é moi diversa nas zonas de montaña. Varía en función da altitude e da orientación. Non vai a ser o mismo a ladeira de Solaina, que é máis cálida, que a de Avesío. E tamén vai a depender se estamos en Barlovento ou en Sotavento. Nas zonas cálidas, as montañas están moi poboadas, xa que a temperatura é máis fresca e agradable, e as montañas nas zonas temperadas están pouco habitadas, porque a poboación vaise a concentrar nos vales. Os habitantes da alta montaña dedícanse preferentemente á gandería e á explotación dos bosques ou á produción de enerxía hidroeléctrica, porque a abundancia de ríos e a estreiteza dos seus vales favorece a construción de encoros.
Co estudo do clima de alta montaña, damos por rematado o estudo dos climas máis característicos do noso planeta. Vémonos no seguinte vídeo.